O marisco e o peixe está a alcanzar vos prezos, segundo sinalou o patrón maior de Ribeira, José Antonio Pérez. A pesar deste aumento, indica que as caturas de certas especies descenderon de maneira considerable, como é o caso do polvo. Considera que aparecerá a maior medida en futuros meses. Os vos prezos están se alcanzando en numerosos mariscos ou peixes, segundo sinalou o patrón da confraría ribeirense José Antonio Pérez Sieira, Ainda así, destacou que houve unha baixada generalizada en determinadas especies, como a distintos tipos de peixe ou mesmo no polvo. Si sí que notamos unha, unha baixada generalizada, temos barcos do pulpo que xa a junxa decidiron parar un pouco tempo máis por eles mesmos. E, os, o, ayer mesmo, pola tarde, falei cos barcos que andan aos miños e que andan ás vetas, e tamén están eh, pescando moi pouquinho. Non? non sabemos que está pasando esta, esta temporada, non sabemos se é polo tempo, pola temperatura ou ou por algo, pero non é normal o que, o que estamos vendo, o que está pasando non solamente co marisqueo, senón co, co, pulpo, co, é, con toda a clase de peixes que antes hai. Non? E, en referente aos precios, sí que estamos vendendo bastante ben, e a verdade que tampouco non hai moita cantidad a que estamos e, que se está poñendo a comerciar a, a vender, pero dentro do malo estás vendendo bastante, bastante ben. Ou. Cree que a demanda realizada nestes meses, especialmente pola chegada de turistas, fixo que os prezos aumentaran de maneira considerable, especialmente nos mariscos. Por outra banda, sinalou que o peche da sardiña pode afectar aos barcos do cerco nas vindeiras semanas. A verdade que sí, un pouco máis aumentou, non? O que estábamos esperando que era que se pusera a funcionar o canal Oreca, ao principio, nas primeiras semanas non fomos capaces de repuntar, pero ahora sí que estas últimas semanas sí que estamos vendo que está repuntando un pouco, un pouco, máis bastante, que nos sorprende o precio dos metros, non? Claro, parece que estamos temos tendo o gran problema que estamos vendo que non temos moita cantidad de peixe, esta semana tamén houve moitísimo vento dos nortes, eh, moitos tampouco xa non poderon traballar como tiñan que traballar, eh, vamos a ver se intentar esta semana que ven, pois, o que é a veixura, pois... Eh compaginar e traballar un pouquinho mellor, a ver se aparece algún peixe máis, non? Tambén estamos vendo que hoxe é o último día que temos para, para a sardinha, ou xa as 12 da mañá, pois, pues, a sardinha, acabou xa nosa cuota que tiñemos, e, bueno, penso que para a semana vai ser un problema tamén para a flota do cerco tamén, non? Que temos. Unha destas especies máis demandadas como case todas as épocas do ano é o polvo, que é un gran atractivo para os turistas que se achegan dende zonas de interior especialmente, Pero a situación fai que a oferta deste cefalópodo non sexa moi alta afirmando que facía tempo que non se vía tan pouco nas augas. Que é un dos máis demandados, é, nunca nos, polo que me din, todos os que o sector nunca acordan un ano tan baixo como este, principalmente cando empezamos a cosecha, pero, bueno, a verdad que sí, que non, non contábamos cober tan pouco, nunca se vía máis pouco cando cerramos, que é ahora cando abrimos. Pero sí é certo que está cambiando moito o clima, a temperatura da agua, a salinidade da agua que estamos analizando e mirando, e ainda hai moito pulpo que ainda non desobou, que xa teña que estar desobado, que empeza a desobar agora, por iso non se via nin cría, hai moitísimo lixo no mar tamén, entón, claro, unha xa de, de, de cousas de, que nos están impedindo pois traballar en condición. No? En torno ao futuro, o patrón ribeirense amosouse optimista. O que afrontámolo, non sabemos como vamos a afrontar, vamos a esperar un pouco máis a ver si si polo menos aparece outra casa de peixe, como o xurelo, o cabalón, ou algunha especie máis que, te, que temos por aí, pero, bueno, sabemos que isto vai a cambiar, non, non vai a ser sempre así, porque, eh, xo, como dixeron, a do pulpo, tamén se vir, empezaron a vir algún pulpiño pequeno, que se empezan a mover un pouquinho as cousas, e que, eh, bueno, vamos a ser optimistas, a ver como ven, o, como ven todo.